A Fundación Juana de Vega pon en marcha Souto Lab, un proxecto de innovación que busca recuperar, valorizar e dinamizar os soutos tradicionais nas comarcas ourensás de Valdeorras e a Terra de Tribes, combinando a conservación do patrimonio natural e cultural co impulso ao emprendemento e o desenvolvemento sostible no medio rural. Souto Lab preséntase como un Living Lab rural, un espazo de cocreación no que durante 3 anos participarán activamente as comunidades locais vinculadas ao aproveitamento da castaña, os concellos, entidades públicas e privadas, asociacións, expertos e emprendedores para deseñar novas estrategias de aproveitamento social, económico e ambiental dos soutos. O proxecto desenvolverase entre os anos 2025 e 2027 nos concellos do Barco de Valdeorras, Manzaneda, Tribes e San Xoán de Río e conta co respaldo da Deputación de Ourense, a Xunta de Galicia, asociacións culturais e ambientais, cooperativas agroforestais, viveiros, universidade e plataformas tecnolóxicas como Aldea Lista. Souto Lab estructúrase en 3 eixos principais: preservación cultural, impulso económico e sostenibilidade ambiental. Prevese a participación directa de máis de 220 persoas, especialmente mulleres, mozos e habitantes das aldeas, nun proceso colaborativo que vai xerar novas oportunidades de emprendemento, inventarios de patrimonio, modelos de negocio e ferramentas replicables noutros territorios rurais de Galicia.